As unidades de longitude están baseadas no sistema métrico decimal. Hai unha unidade fundamental, o metro, e a partir desta formanse uns múltiplos e uns submúltiplos. Decámetro, deca, 10 metros, hectómetro, que contén hecto, 100 metros, e quilómetro, kilo, 1000 metros. Cando dividimos o metro en 10 partes, temos o decímetro, en 100 o centímetro, en 1000 o milímetro. Cando medimos unha longitude, indicámoslo con un número e unha unidade. Cando este número é inteiro, a última cifra correspóndelle esa unidade de medida. Cando é decimal, a última cifra antes da coma correspóndelle a unidade de medida. Cambios de unidade. Podes expresar unha mesma cantidade en distintos órdenes de unidades. Así, cando teño un metro, sin necesidade de operar, eu podo indicar que non teño ningún decámetro, por tanto, 0, a coma indica que aquí se acaban os decámetros, e si teño un metro. Podo expresar esta mesma cantidade en hectómetros, dicindo que teño 0 hectómetros, 0 decámetros e 1 metro. Tamén en kilómetros e submúltiplos. 1 metro sería 1 metro e 0 decímetros. En centímetros, cada cifra indica o seu valor. Cando queremos expresar unha cantidade en outra unidade, observamos cal é a cifra que está no lugar das unidades. En este caso será o 1, porque é a cifra que está xusto antes da coma. Situamos o 1 sería hectómetros, como nos indica aquí, o 5, o 4, situamos aquí. Para expresarlo ahora en kilómetros, como eu non teño aquí kilómetros, poñerei allí 0. 0, como non teño a cantidade en kilómetros, poñen xa coma para indicar que se acabaron os kilómetros. 5 hectómetros, un decámetro. Para expresar ahora a cantidade en metros, tomarei as cifras prescindindo da coma, 5 decámetros e 4 eran metros. Por tanto, esta sería a cifra das unidades. Se queremos expresar a mesma cantidade en hectómetros, eu terei en conta que o 1 eran decámetros, por tanto, o 5 eran hectómetros. Con unha coma señalo que aquí é onde se acaban os hectómetros. Para pasar agora a centímetros, copio as cifras prescindindo da coma, e como vemos aquí, teño que pôr en decímetros 0 e en centímetros 0. Por tanto, acompaño con un 0 en decímetros, outro 0 en centímetros. E xa estaría a conversión.